O BNG de Ribeira continúa a percorrer as parroquias tratando de recoller as demandas veciñais co fin de incorporalas aos orzamentos. O BNG prosegue coa campaña de participación veciñal parroquias con voz para incorporar as demandas dos veciños ao orzamento do 2017 en Ribeira. Destaquenda os nacionalistas visitaron a parroquia de Aguiño, onde os veciños e veciñas que se achegaron á xuntanza xa se trasladaron aos concelleiros a necesidade de ampliar o programa de asuda no fogar xa que ao parecer houbo varias persoas que estaban na lista de agarda. Ante esta demanda, o Bloque Nacionalista Galego de Ribeira proporá aumentar a partida destinada a este fin no orzamento do 2017. Na xuntanza tamén se falou da necesidade de que se asfalte a estrada Francisco Lorenzo Mariño, xa que a súa situación actual supón un risco para a seguridade dos vehículos que transitan por ela. Nesta mesma materia tratouse de que hai que tomar medidas para calmar o tráfico e reducir a velocidade na rúa Castelao, xa que na actualidade os vehículos transitan a unha elevada velocidade co conseguinte perigo para as persoas que empregan a Casa de Cultura, o Auditorio ou o Campo de Fútbol.